amado cando me falas. A tarde faz relucir, ven a noite cando te calas, e outra vez vou dormir. Isalbela é a man que se atopa tras a marca Bo, un proxecto de deseño e creación gráfica que ten a Galicia como inspiración nos seus produtos. Para Albela, o galego é un compromiso constante na tipografía, a comunicación nas redes sociais, os envoltorios ou incluso nas facturas. Bueno, para min é a lingua na que me comunico habitualmente desde cativa e é tamén a lingua na que sinto e tamén na que soño. Todo, a verdade. Actualmente tamén o meu negocio é un modelo que eu mesma desenvolvín, entonces é a lingua na que tamén me comunico cos meus clientes, na que interactúo con eles nas redes sociais e despois tamén hasta pequenos detalles como facer as facturas, por exemplo, todas os envoltorios pois van en galego, entonces significa todo. Pois que a falen todos os cativos, sobre todo, e creo que para iso fai falta amor, amor por transmitilo aos maiores, sobre todo, aínda que non o falen, que o transmitan aos cativos e que aprendan, así que creo que o futuro, que gustaríame que todos os nenos o falen.